Até agora, e levamos xa, estamos no ecuador do ano 2010, recordar que se cumpren 125 anos do pasamento de Rosalía de Castro. Claro, non se trata de unha efeméride máis, senón dese pretexto ou dese motivo que toda cultura normal ou que aspire a selo utiliza naturalmente para, non en termos de auto-homenaxe, senón en termos de coñecemento. Todas e todos pagamos unha denominada Sociedad Estatal de Conmemoracións Culturales que, insisto, pagada por todas e todos nós, que está a rememorar constantemente, sexa, é dicir, fastos, festas, datas e bultos importantes da cultura española, sexa aniversarios de Velázquez, de Quevedo, de Calderón de la Barca, de Cervantes, da publicación do Quijote, por exemplo, en 2015 celebrarase o cuarto centenario da segunda parte de publicación do Quijote, etc. Ou Miguel Hernández este ano, por exemplo, non? Entón, na escala que nos corresponde da Comunidade Autónoma Galega non hai nada diso, mais en contrapartida si asistimos a unha manipulación realmente indecorosa de versos ou de un poema tan coñecido de Rosalía de Castro como Adiós ríos, adiós fontes. Eu tiven ocasión de escoitalo en televisión convertido nun anuncio e modificado nos seus tempos verbais. E a compañeira María Calvo, aquí presente, informoume de que tamén o lera nun medio de comunicación escrito, na La Voz de Galicia en concreto, sen como anuncio institucional, se o entendín ben, non? Como da... Ou ao... É que ninguén asina, é toda unha plana, saliu o domingo, é toda unha plana da Voz, a plana da Leite, e ninguén asina eso. É o poema en O poema sí é ese, o poema modificado. totalmente, sale todo modificado, manipulado. De maneira que ao... Sale co eslogan que a Xunta fixo de que de Galicia crece, tal. Exactamente, pero non asina ninguén. No. De maneira que ao pecado do anonimato, pois hai que lle engadir aínda a manipulación de un texto que mesmamente foi no seu momento pola súa temática dos máis populares. Aquí temos o primeiro paradoxo, da sepultación e do descoñecemento ou cousificación na peor das súas modalidades, inflixida á nosa literatura e nunha figura, nunha personalidade que é absolutamente intransferíbel porque é fundacional. Estamos aquí grazas a ela existir. E o segundo paradoxo tamén de grande tamaño que quero recordar é que con todas as ofensas, e vou explicar o porqué deste sustantivo que emprego, porque non gosto nada das grandilocuencias. Entón, con todas as ofensas que a Xunta de Galicia actual está inflixindo á lingua galega, en paralelo, permítese traducir, editar, baixo o rubro de dúas editoras galegas coñecidas, pois seica, non vou xulgar a obra así porque non a coñezo, mais é un conxunto de textos da literatura galega supostamente canónicos, traducidos en versión co texto original en galego, mais coa traducción ao inglés para seren distribuídos polo mundo adiante, non? De modo maneira que o paradoxo aquí é descomunal porque como se vai compadecer unha política de erradicación e de extrañamento da propia lingua na nosa casa nacional, onde o galego é lingua nativa e lingua nacional, como se vai a compasar isto cunha política de exportación da literatura galega, naturalmente para que ninguén lle faga caso, si os propios que teñen que facer valer a existencia da propia Galiza estana esmagando.